Bueno, pois a nosa festa do esquecemento consiste en 3 días de festa. Empezamos o venres a noite, donde se inaugura tanto o mercado que temos un mercado artesanal, que ten zona infantil, onde se xunta moita xente, e despois de estrenar o mercado artesanal, fan sempre acompañados de músicos da época, de gaiteiros, de tambores, veñen a acompañarnos na estrea do campamento, que temos un campamento formado por romanos e castrexos. Despois deso temos un dos primeiros actos que é moi bonito, que é un desfile que realizamos tanto castrexos como romanos de noite, onde chegamos a unha plaza e empezamos a ter aí un pequeno pique entre castrexos e romanos e realizamos un pequeno acto que está basado na historia de que hai un grupo romano que eran as vestais que guardaban o lume sagrado. Ese lume sagrado é o que nos representamos. Elas traen o lume sagrado para guardar a historia, lembranza e festa que vai ocurrir nestes 3 días, para que así, cando pasen esta festa, elas volven a levarse ese lume e esa historia. E o sábado a noite tamén temos espectáculo de lume, tamén temos normalmente algún concerto, tamén intentando que sea algo galego, que sea noso, para que tamén moita xente se sinta atraída a esta festa. Despois, o máis bonito é o que ven o domingo. O domingo, a parte de realizar bautizos, tamén realizamos bodas, cada ano realizamos unha boda dunha temática diferente, boda romana ou boda castrexa. O domingo realizamos o cruce do río. A lenda do esquecemento, que é a que ven a pelear 10º Xuño Bruto, consiste en que acá os castrexos, simplemente inventando unha pequena historia de que cruzando, pisando, bebendo esas augas que temos o río Limia, eles olvidábanse da memoria, olvidábanse da súa xente, da súa familia, olvidábanse de todo. Entón non querían cruzar. Os seus soldados de 10º chegaron aquí e dixeron que eles non querían cruzar. 10º Xuño Brutus arrebataba o estandarte e cruzou o río. Chegou ao outro lado do río e empezou a chamar a todos os seus soldados ás súas cidades romanas para demostrar que a lenda era mentira. E demostrou así que os castrexos, aínda que estuveron moito tempo protegidos por unha lenda, chegou o 10º e conquistounos. O Teatro do Cruce do Río normalmente veñen as lexións desfilando hasta o outro lado do río. Cando o 10º quere cruzar o río, temos unha escenificación aí para cruzar o río e ter unha batalla cos castrexos.
Un ano máis está sendo unha festa impresionante, con moita participación, moita máis participación que outros anos, desde logo despois da pandemia isto foise recuperando pouco a pouco, e agora estamos nun punto bastante alto. Sí, calquera que se queira acercar aquí durante todo o fin de semana pode disfrutar do campamento. Pois nada, un ano máis pasándoyo super ben. É unha festa moi distinta e ao final todos disfrutamos un montón porque nos xuntamos moitísima xente e facemos moita piña, así que... Normalmente suelen decir de outras festas, as de Lugo son máis grandes, isto é máis familiar, ao final conocémonos todos. Tamén aceptamos xente de fora, pero non sei, estamos entre amigos e a verdade é que está moi guai. De pequeniñas tamén viñamos con nosos pais, de romanas e así. Sempre de romanas, con nosos pais eu a verdade é que Pero sempre fai de romanas. 4 ou 5 anos cambiamos porque mola máis xogando cas tres. Como dixemos xa moitas veces, non en todos os lugares podemos contar cunha festa histórica. Somos uns privilexiados por ter esta historia, por poder representala. Creo que despois xa do Entroido é a festa máis importante que temos aquí na Limia, entonces hai no que saber apreciar e tratar sempre de que vai adiante, ou esta festa non se pode deixar morrer.